A Policía Nacional detivo un home en Ribeira pola súa presunta relación coa morte violenta doutro varón. Os feitos tiveron lugar a noite do 24 de maio, na praza da Igrexa de Santa Uxía. A vítima, un home duns 60 anos, atoparon tendido no chan, ensanguentado e cun forte golpe na cabeza. Finalmente faleceu no hospital. As primeiras investigacións apuntan a que a agresión se produciu durante un intento de roubo. Encontrou unha amiga aí tirado e foron a pedir axuda, que se estaban desangrando aí a un bar. E subindo estas escaleiras da iglesia, que ven un yonqui, que eran dous, pero ven un especificamente que lle tirou do bolsiño que levaba cruzado, de atrás adiante, tiroulle do bolso e o chico caeu para atrás e golpeou a cabeza. Tamén na Illa de Arousa as forzas da orde investigan o que puido ser un posible altercado violento. A Garda Civil foi alertada despois de que varias testemuñas escoitaran un ruído forte que parecía un disparo. Con todo, os axentes desprazados ao lugar non atoparon a suposta arma, as sinais do tiro, nin tampouco lograron identificar a ninguén. A investigación por este misterioso episodio continúa aberta. Moi boas tardes, estamos a venres 5 de xuño, benvidos ao Galicia Noticias. Sen carné de conducir, sen seguros, sen ITV, baixos efectos das drogas e cun puñal. Así, con esta restra de ilegalidades, circulaba un condutor interceptado pola policía en Chapela, no concello de Redondela. Os axentes deronlle o alto e o condutor emprendeu unha fuxida perigosa polas rúas da zona. Ata 3 patrullas da policía local foron necesarias para perseguilo e inmobilizar o vehículo. Foi tremendo, ver a persona así saltar polo aire, ¡buah!, impresionante. Acelerouse o coche moitísimo, como persona como iba así como para atrás, así como se perdera o sentido, unha cousa rara. Empezou dun lado ao outro da carretera, dun lado ao outro, hasta que foi a chocar contra o edificio. Estacionaron o coche a carón do mar no Porto das Corvaceiras, en Pontevedra. Non deberon poñer o freo de man ou lles fallou e acabou somersido. Non lle pasou nada a ninguén porque xa o baixaran, pero non é o primeiro incidente que acontece ali. Se marcharon e dejaron el coche e se cayó. Se debió dejarlo sin freno, sin una marcha, porque é un pouco difícil que caiga. Cando está a luna máis chea ou nova, non sei cal das dúas, as mareas suben casi chegan hasta aquí. Os coches quedan, se están nesa zona onde están esos blancos, cando saen as mareas vivas, quedan anegados. Te despistas, sube la marea e o coche queda encharcado, sí. E hoxe rematou por fin o operativo de extinción do incendio que se produciu este mércores en Ribadeo. E a imaxe que atopamos por fora segue sendo esta, fachadas ennegrecidas polo fume. Por dentro hai familias desaloxadas que non van poder volver ás casas ata a vindeira semana, e os que tiveron máis sorte están así, teñen moito traballo de limpeza por diante. Esta mañá levanteime ás 6 da mañá. O sea, ás 6 empecé a limpiar os muebles do salón todos, a meter cortiñas a lavar e a limpiar porque estaba, vamos, a la auga, non sei as aguas que cambiei xa. O sea, cando veña a conta da auga é outra, cando veña a conta do gas é outra. Lavadora, luz, todo, é que é tremendo, o sea, que foi todo, é que había carboncillo por todas partes. Contábamosllelo ao comezo do informativo, a Policía Local de Santiago investiga o atropelo de 2 mulleres no centro da cidade esta mañá. Indagan que lle puido pasar ao condutor do vehículo que saíu da vía. Dolores. Foi nesta rúa Rosalía de Castro de Santiago a primeira hora da mañá en un momento de tráfico intenso. Un vehículo saiu da rúa e atropelou 2 mozas duns 30 anos. Trátase de 2 mulleres portuguesas que remataban o camiño de Santiago. Tiveron que ser trasladadas ao hospital e polo menos unha delas está máis grave. Tamén o condutor do vehículo tivo que ser atendido no Hospital Clínico de Santiago cun ataque da ansiedade. No seu percorrido, o vehículo levou un semáforo por diante que a esta hora os operarios intentan repor un novo para que regule o tráfico de peóns. Eran alrededor das 9:15 da mañá cando unha chamada advirte a Policía Local que un coche invadira a beira rúa e atropelara varias persoas. Os veciños, testemuñas do sucedido, foron os primeiros en auxiliar as mulleres. Estaba atendendo un cliente e vimos como se aceleraba un coche moitísimo, empezaba así a dar bandazos pola carretera adiante hasta que chegou a
a petar contra o edificio, que foi cando levou a dúas señoras por delante, porque elas viñan andando hacia arriba, atropellounas, unha saleu polo aire, e incluso parou o coche porque petou no edificio. Colleu o semáforo, mas chocou contra a esquina do edificio. Eran dúas peregrinas portuguesas que estaban a realizar o Camiño de Santiago, e o pronóstico ainda que sea reservado, unha deles pode ser que vai a grave ao hospital. O condutor, en principio, sufriu un ataque de ansiedade, persoa de avanzada idade, 80 e pico anos, e, bueno, incidir un pouco na importancia dos psicotécnicos para revisar as condicións psicofísicas dos condutores para que non pasen este tipo de cousas. A investigación policial determinará que provocou a saída da vía do condutor. O único que sabemos é eso, que invade a beirarrúa, temos que investigar a ver se hai algunha circunstancia psicofísica ou se hai algunha circunstancia a hora de consumo de medicamentos ou de algún tipo de sustancia. Unha cousa é contalo, outra cousa é vivilo, sabes? Foi tremendo, Acelerouse o coche moitísimo, como persona como iba así como para atrás, así como se perdera o sentido, unha cousa rara. Esta rúa, Rosalía de Castro de Santiago, é unha das principais vías de entrada e saída ao centro da cidade. Soporta un tráfico intenso que tivo que ser desviado durante 3 cuartos de hora. Tuvemos que desviar en varios puntos da cidade para evitar que se colapsara esta zona e a Praza de Galicia. Os operarios traballan para instalar un novo semáforo que regule o tráfico de peóns. Un descoido acabou cun vehículo somerxido no mar en Pontevedra. O condutor estacionou o coche na rampla do Peirao das Corvaceiras e esqueceu poñer o freo de man. Varias dotacións de bombeiros e mergulladores de salvamento marítimo axudaron no rescate. O vehículo afundiuse no mar sen que se soubera se había persoas no interior. Os servizos de emerxencia comprobaron a contrarreloxo que non había ocupantes e comezaron coas tarefas de rescate para sacalo da auga. Estaba un coche coa parte de atrás así hacia arriba, como se caíra de frente, e estaba un home con unha moto de agua e dous buceadores. Se marcharon, dejaron el coche y se cayó. Se debía dejarlo sin freno, sin una marcha, porque es un poco difícil que caiga. O vehículo estaba estacionado na rampla de acceso ao mar no Peirao das Corvaceiras. Ao parecer, o condutor, un turista, esqueceuse de poñer o freo de man e o coche esvarou ata caer a auga. Foi un particular quen deu o aviso aos servizos de emerxencia. O peón el freno de mano que se olvidaría, ou yo supongo que sería eso. Pero eu máis penso que foi que non puxo o freno de mano. Non é a primeira vez que un coche acaba no mar nesta zona. O recinto portuario é utilizado como aparcadoiro e cando está completo, algúns vehículos estacionan na rampa. Coas mareas vivas, a auga xa os engulliu en máis dunha ocasión. As mareas suben casi chegan hasta aquí, os coches quedan, se están nesa zona onde están esos blancos, cando saen as mareas vivas, quedan anegados e a veces chega a agua casi cubrindo as escaleiras. De vez en cando sube moito a marea, deixan os coches aí e suben para arriba a marea e levos. Unha situación que se repite de cando en vez malia a sinalización que proíbe expresamente o estacionamento na rampla. Escoiten agora con atención, sen carnés, sen seguros, sen ITV, positivo en drogas e con estupefacientes e un puñal no coche. É a longa lista de infraccións que acumula un condutor tras intentar fuxir da Policía Local de Redondela e ser interceptado por varias patrullas. Sucedeu concretamente en Chapela. Testemuñas aseguran que este foi o vehículo no que circulaba un condutor o que a Policía Local de Redondela lle deu alto en Chapela na madrugada do mércores ao xoves. O vehículo intentou fuxir, pero varias patrullas perseguírono e interceptarono neste punto no alto da Encarnación, atravesándolle un coche policial diante. Cando o identificaron, o condutor carecía de carné de conducir en vigor, non tiña o seguro obrigatorio do coche nin a ITV. Deu positivo en drogas e na inspección do vehículo os axentes incautáronlle estupefacentes e un puñal. O condutor está sendo investigado e desde a Policía Local de Redondela manteñen o segredo das actuacións por estar o caso aberto. Os veciños declinaron facer declaracións por temor a represalias, xa que aseguran que o infractor ten un carácter conflictivo e violento. Hai novidades no caso do dobre accidente mortal rexistrado na Coruña na noiteboa de 2020. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirma a pena de 4 anos e 2 meses de cárcere pro condutor que lle causou a morte a un matrimonio na Grela. O tribunal rexeita así o recurso do acusado e tamén o que presentara a aseguradora. Confirma a condena por 2 delitos de homicidio por imprudencia grave, outro de lesións
e outros delitos contra a seguridade viaria. Conclúe a sentenza que a causa do sinistro foi a velocidade, xa que o condutor ia a máis de 120 km por hora nun treito de 50. O autor accedía en horas nocturnas con menor frecuencia de xente e aproveitaba para facer roubos en interior de vehículos, para o cal causaba daños nos vehículos, rompendo ventanillas ou forzando as portas e sustraendo efectos de diverso valor e características do interior dos vehículos. Roupa, gafas de sol, documentos como tarxetas bancarias, gorras de edición limitada. Aínda non prenderon o ocupa que lle cortou unha orella a un condutor cun fouciño co que andaba polo medio dunha estrada en Fene. A Garda Civil botou horas custodiando a casa en que vive ilegalmente e cando lles chegou a autorización xudicial e puideron entrar, atopáronse con que non estaba. Pénsase que alguén o axudou a fuxir, de momento con éxito, porque segue en paradoiro descoñecido. Na zona todos o coñecen e o temen, polo que, ata que o prendan, non dormen tranquilos. A Garda Civil detivo en Tui un prófugo do Brasil. A Interpol andaba tras el por ser o autor dun presunto homicidio doloso no seu país de orixe. Os axentes interceptárono o martes durante un control de seguridade rutineiro. O darlle o alto e pedirlle a documentación comprobaron que estaba en busca captura. O home duns 30 anos fuxiu a pé, non chegou moi lonxe. Os gardas detivérono e xa foi enviado a prisión. Na Illa de Arousa, a Garda Civil investiga que é o que puido pasar para que un veciño avisara de que escoitara un disparo. Os axentes acudiron á zona do suposto altercado, pero se o houbo, Iria, xa se disolvera. Pois as patrullas acudiron nada máis escoitar o aviso deste veciño a iso das 8 da mañá donte. Desprazáronse ata este céntrico barrio Testos da Illa de Arousa e estiveron investigando durante varias horas. Pero o certo é que non atoparon rastro algún, nin do tiro, nin da arma, nin dos implicados nunha suposta pelexa previa da que falan algunhas fontes. Semella pois que todo se tratou dunha falsa alarma que sorprendeu os veciños da illa. Así e todo, a Garda Civil mantén aberta a investigación por si nas próximas xornadas aparecese algunha pista que axude a esclarecer este suceso. E hoxe venres rematou a primeira semana do xuízo polo crime de Joel Quispe. Esta vez tocoulle a quenda aos primeiros axentes que participaron na investigación policial do suceso, Reyes. Sí, en total foron 12 os axentes da Policía Nacional que declararon nesta quinta sesión e confirmaron o que xa escoitamos doutras testemuñas, que é que o autor confeso nun primeiro momento intentou culpar a unha terceira persoa que nada tiña que ver cos feitos. A máis foi el, de camiño a dependencias policiais, quen lle indicou á policía o nome doutro dos mozos que sentan agora no banco dos acusados, que é o suposto propietario da arma homicida. Remata así a primeira xornada deste xuízo polo crime de Joel Quispe, 5 días nos que o autor confeso se amosou tranquilo e moi pendente de todas as declaracións, mentres que os outros dous investigados ocultaron o seu rostro en todo momento con carapuchas e mesmo coas mans. Os policías que acudiron ao lugar do crime na madrugada do 24 de decembro de 2023 explicaron que ao chegar xa atoparon a Joel Quispe sen constantes vitais. Había un chico tendido en el suelo y ya no presentaba signos de vida. Entonces, nada, reiteramos la ambulancia. Los médicos, cuando ya le cortaron la camiseta, ya nos dijeron, sí, esto fue algún tipo de navaja o algo de ese estilo. Y es lo que buscábamos. Hicimos una requisa de la zona, intentando buscar algún tipo de arma o eso. Encontramos allí un teléfono, bueno, el compañero encontró un teléfono móvil y había una botella de agua allí. Fue lo único que se encontró. ¿Revisaron contenedores ustedes? Sí, también revisamos. Allí no vimos nada. Afanáronse en que non se contaminase a escena do crime e solicitaron reforzos. Ao lugar desprazáronse axentes da Policía Científica para recoller pegadas e comezar coa investigación, xa que se trataba dunha morte violenta. 4 días despois, a policía recibe a chamada dunha persoa que quere achegar datos sobre a posible autoría do crime de Joel Quispe. Ellos lo que nos dicen es que lo reconocieron un vídeo de internet y que quedaron con él y él les manifiesta que sabe quién fue el autor de los hechos. Hablamos con él del susodicho y nos reconoce lo dicho por estas dos personas y que quiere ir a la comisaría a declarar.
Dice que ha estado allí, pero que él no fue el autor de la puñalada. Entonces nos dice que es otra persona. La identifica con nombre y apellidos y que había sido otra persona, que él no tenía nada que ver en eso. Como nosotros ya sabemos, ya tenemos el autor sin nombre en las imágenes de esas caseras, pues paramos todo y se procede a la detención. Y con posterioridad pues hace un registro voluntario en su domicilio para que él quiere entregar una serie de, sobre todo la ropa que llevaba ese día. Nos manifiesta que esa noche estaba con un tallarez, con un cal. É o mozo o que as dúas acusacións particulares consideran que foi cooperador necesario do crime porque o sinalan como o propietario da navalla. Piden para él, o igual que para o autor confeso, 25 anos de cadea. Con respecto al tercer implicado, Aarón, ¿concluyeron algo? ¿Perdón? Con respecto al tercer implicado, ¿cómo llegaron a él? Porque Yarez nos dijo con quién estaba allí. A él, as acusacións particulares investígano por ser cómplice ou encubridor e solicitan 15 ou 3 anos de cárcere dependendo do delito. O xuízo prolongarase toda a próxima semana e está previsto que os xoves declaren os 3 procesados. En Ribeira estamos pendentes da decisión do xuíz sobre un home detido pola morte dun veciño. A agresión ocorreu o 24 de maio durante un roubo e a vítima pasou varios días no hospital debaténdose entre a vida e a morte. Todo apunta a un golpe casual. Subindo estas escaleiras da iglesia, que ven un yonqui, que eran dous, pero ven un especificamente que lle tirou do bolsiño que levaba cruzado, de atrás adiante, tiroulle do bolso e o chico caeu para atrás. E golpeou a cabeza. Quixeron roubalo, non sei que pasou aí, e caeu e dou un mal golpe. Que acabou sendo mortal. 12 días despois ainda se pode ver a mancha do sangue ao pé do banco onde caeu. Quedou paralizada unha parte da cabeza e outra que lle iba ben, pero xa a pouco xa morreu o pobre. Foi un domingo á noite contra as 11, sen apenas testemunhas na rúa. Encontrou unha amiga aí tirado e foron a pedir axuda, que se estaban desangrando aí a un bar e que despois non se supo máis nada dele. A vítima morreu 5 días despois no hospital. As cámaras de seguridade da zona axudaron a dar co suposto agresor, un toxicómano con antecedentes que saiu hai pouco do cárcere. Un máis, comentan os veciños. Hai tantos, é que hai tantos, moitísimo, e outros que lle tiran do bolso ás señoras maiores, que as tiran, levan o bolso, escapan e non hai máis. Yonquis aquí hai moitos, as cousiñas que están pasando aquí en Ribeira, pensábamos... Sempre se nos dan a pensar no malo. Conocí a home de vista, pero pouco máis. Tampouco a vítima de 60 anos tiña unha vida amable. Quizáis por iso a morte do pibe, como coñecían na vila, pasou case desapercibida. A Garda Civil de Ames conseguiu identificar e deter 2 persoas por varios delictos contra o patrimonio cometidos no núcleo do Milladoiro. Entraban nos garaxes de varios edificios e conseguiron facerse cun botín importante, forzando os vehículos e levando pertenzas do seu interior. En apenas 2 meses de investigación e coa colaboración da Policía Local de Ames, os axentes da Garda Civil conseguiron identificar e deter unha persoa que levaba tempo cometendo roubos nos garaxes de edificios do Milladoiro. Estos roubos consisten en acceder aos garaxes comunitarios na localidade de Milladoiro aproveitando un momento de descuido dos titulares dos garaxes, no cal o autor accedía en horas nocturnas con menor frecuencia de xente e aproveitaba para facer roubos en interior de vehículos, para o cal causaba daños nos vehículos, rompendo ventanillas ou forzando as portas e sustraendo efectos de diverso valor e características do interior dos vehículos. Accedía ao interior dos garaxes pola noite aproveitando a entrada ou saída de vehículos. Así conseguiu sustraer obxetos de diferente valor, entre eles bicicletas, roupa, dispositivos electrónicos, lentes de sol e tarxetas bancarias, unha delas utilizada ademais para cometer máis roubos. Dos efectos sustraídos, por exemplo, cabe destacar unha tarxeta de crédito a cal o autor dos feitos utilizou posteriormente nun establecimiento de vending na localidade de Milladoiro. O cal permitiunos establecer a autoría dos feitos delictivos, xa que púdoselle imputar o feito do roubo da tarxeta, ademais dun delito de estafa mediante tarxeta de crédito a utilizar unha tarxeta que non era súa nun establecimiento de vending. Canda este home tamén foi detida a súa parella que sería encargada de vender os obxetos sustraídos. Hai tamén unha terceira persoa identificada por colaborar con eles.
Tamén hai unha terceira persoa de 23 anos, residente aquí en Milladoiro, a cal tamén vendeu estes efectos sustraídos en establecementos de segunda man. A parella está imputada por un total de 14 delitos cometidos en apenas un par de meses. Os bombeiros do Parque Comarcal de Barreiros na Mariña deron hoxe por rematado o operativo de extinción do incendio que afectou a talleres e vivendas no centro de Ribadeo. Iso sí, as familias desaloxadas non poderán regresar aos seus fogares ata a semana vindeira. A primeira hora deste venres, os bombeiros de Barreiros daban por finalizado o operativo posto en marcha a raíz do incendio de Ribadeo que afectou talleres e vivendas. Aínda que se prevé que os pisos desaloxados non poderán ocuparse de novo ata o luns vindeiro, os veciños xa poden entrar para limpalos, o igual que no edificio lindeiro. Isto estaba todo con carboncilla negra, un olor exagerado, total que puxome a limpiar a cociña, digo, por lo menos, o primeiro a cociña. Xa limpei toda, acabei ás 12 da noite, limpiando a cociña, meteime na cama, xa non ducheime, meteime na cama e xa está. E esta mañá levanteime ás 6 da mañá. O sea, ás 6 empecé a limpiar os muebles do salón todos, a meter cortiñas a lavar. Principalmente o que fixemos hoxe foi acercarnos a primeira hora, sobre as 6, 7 da mañá, para dar un último vistazo ao que é a situación. Demos, si por finalizado o operativo sobre as 9 da mañá, o 112, despois de comprobar que todo estaba en orden e demais. Quedou todo o que os locales precintados. As autoridades investigan agora as causas do lume que pode orixinarse nun taller dunha imprenta. O material altamente inflamable fixo que sacadasen temperaturas mesmo por riba dos 250 graus. Sintín bum, bum, e despois dixemos como trona. E dixo, ai non, e mirou para fora e sale unha hoguera, pero moi negra, moi rara. E era un incendio aí. Son materiales que producen moita temperatura, plásticos, todo tipo de tintas e demais. E todo eso, aparte de ser tóxico, produce unhas temperaturas moi altas. A concentración en un espacio cerrado, con unha entrada de aire moi importante, tanto por unha parte da nave como pola outra, o que fixo é que, claro, se propagase o incendio dunha maneira brutal. Pese a virulencia do incendio, a empresa de artes gráficas afectada continúa operativa. Tocante ao cuantía total dos danos materiais, están pendentes de ser avaliados. É un viño artesanal, un dos caldos máis emblemáticos de Pontevedra, é lixeiro, afroitado e cun toque de acidez. Habitualmente tómase en Cunca. Pois esta fin de semana rendenlle homenaxe en Ribadumia. Celebran unha nova edición a 53 da Feira do Viño Tinto do Salnés. De seguida vemos máis sobre esta festa tan tradicional aquí no Galicia Noticias. Un dos sectores con máis demanda de traballadores nos últimos tempos é o da mecánica. Os talleres buscan persoal que lles permita atender os seus clientes. Por iso, asociacións de talleres, como a da provincia de Ourense, ofrecen 4 veces ao ano cursos de formación aos futuros mecánicos. Hoxe estivemos con eles para saber que é o que os leva cara a este oficio. Entre os futuros mecánicos hai nos dende os máis vocacionais ou os que xa traballan e buscan titularse ata os que chegan aquí dende outros sectores como por exemplo o da construción. Todos buscan o seu oco e semella que hai sitio para moitos. Es un sector en claro crecimiento, los datos a nivel nacional lo dicen, o sea, somos un sector que estamos creciendo un 4% anual en número de trabajadores. Tenemos sectores como la fabricación de automóviles que los está perdiendo, ese 4% que ellos pierden nosotros lo asumimos, entonces sí, somos un sector con capacidad de emplear a más trabajadores. Durante 3 meses e 6 horas ao día esta é a súa aula. Despois chegan as prácticas en talleres asociados. Aquí aprenden mecánica, chape, pintura e todo o que precisen para se desenvolver nun sector que non para de cambiar. Ahorita que toda la evolución de los coches hay que entenderlas más, tanto sensores, la electricidad. El profe Ricardo es muy amante de los coches antiguos porque es que más que todo su sencillez de los coches anteriormente era muy distinta. Pero claro, hay que ir adaptándose más que todo a las nuevas tecnologías. O caso de Jacobo é diferente ao do resto. A súa familia ten un taller no que el vai traballar ao rematar o curso. Aquí ven, di, para ampliar a súa formación. Son las dos cosas, te formas y una vez formado ya puedes salir ahí afuera y encontrar trabajo. Con esto, gracias a esto aprendes un montón, ya digo, y en cualquier taller, después de salir de aquí, puedes ser competente.
É precisamente esa parte máis práctica a que atrae a moitos dos alumnos. É o caso de Joel. Ten 19 anos e tocalle madrugar para vir o curso cada día dende Bande. A él gustaría ter o seu propio taller no futuro. A mí o que me gustaba máis era a práctica, traballar con motores directamente, transmisiones, todo dos coches. Ides aprendendo cada día, non? Efectivamente, sí. Todos os días aprendemos algo novo. A volta do verán, moitos xa atoparán o seu sitio. En agosto ya estaban en talleres haciendo prácticas, por lo cual, nada, en pouco tiempo tendremos máis gente. Cando volva a xente das vacacións, xa estarán eles preparados nos talleres? Por suposto. Todo apunta a que o sector contará con remuda. Motivación polo de agora, semella que non lles falta. Ribadumia celebra dende hoxe unha nova edición da Festa do Viño Tinto do Salnés e unha das grandes citas gastronómicas e musicais do inicio do verán galego, co viño de Barrantes, Andrea como gran protagonista. Efectivamente, ata este vindeiro domingo podemos vir ata aquí, ata Ribadumia, para probar un dos seus produtos estrela, o viño de Barrantes, nunha nova edición desta festa enolóxica. Hoxe xa quedou inaugurada esta carpa que estades vendo en directo, completamente ateigada de xente. Aquí é onde os adegueiros da zona do Salnés expoñen os seus produtos, unha colleita de todo o ano que din que é moi boa e que podemos catar en cuncas que teñen un prezo de 2 euros por unidade. Ademais, tamén temos unha chea de postos gastronómicos. A festa vai continuar ata este vindeiro domingo. Temos unha extensa programación que inclúe tamén catas, show cookings, concertos e verbena. Moi boa colleita, houve unha colleita, bueno, boa, e despois a calidad moi boa, porque os tempos estuvo moi bo, colleuse moi maduro, e este ano un viño excepcional. Temos moi boa colleita, temos un viño espectacular. Non só me dedico a Barrantes, sino que tamén teño variedades autóctonas. Chupa para hacer o paladar. Vale, está moi bo. E máis é do amigo Hugo da bodega, que é un amigo de sempre. E sempre lle vimos a tomar os viños aquí o día das festas de aquí de Barrantes. En Ponteareas traballan estes días de xeito febril para ir preparando pétalos, tuias, hortensias ou carabéis para compoñer as famosas alfombras florais que o domingo pisará a procesión do Corpus Christi. Con máis de 2 séculos de vida, a celebración foi declarada hai anos de interese turístico internacional. Ademais do día grande, que o domingo, a madrugada tamén ten un encanto especial porque se coñecen os deseños das alfombras, ata agora secretos. Pódese ver como se elaboran os tapices florais. Cosa máis bonita que hai, sobre todo para el Santísimo, que vaya pisando los pétalos tan bonitos que vamos formando nosotros con el corazón. Eso es lo más bonito que hay, porque es un trabajo que lo hacemos con el corazón, porque si no, no lo hacíamos, ¿eh? Esta foi copiada por a de Ponteareas. Unha cuñada miña fai moitísimos anos que estaban nas amas de casa, foron aquel día e dixeron, e nós, como temos as calles tan retiñas, non o podíamos facer. E, efectivamente, así foi. Pois así foi, como comezou en Ares a tradición das súas alfombras florais hai 43 anos. Hoxe está declarada a Festa de Interese Turístico de Galicia e é un acontecemento pro que levan traballando case un mes. Por iso, as principais rúas de Ares levan días pintadas. Hoxe, coches e viandantes camiñan entre as guías que mañá se vestirán de flores. Ultiman debuxos, traballan arreo e agardan emocionados pola festa do Corpus Christi. Estamos con as plantillas facendo os bocetos dos motivos de que se van a poñer todos o sábado de noite. Comeza máis ou menos un mes antes, cortando que o verde, que ao fin e ao cabo é a labor que fan as persoas que levan toda a vida. Cei xa con miña mai desde que se empezou, que non sei, tería 12, 13 anos máis ou menos. E desde aquela pois non se deixa. A verdade é que hai unha vista, sobre todo moitas veces, cando se poden quitar as fotos desde un pouco do alto, veso que todo o tapiz de todas as calles, o conxunto das 5 tramos que somos, a verdade é que é unha maravilla. A maravilla da recompensa de ver como facemos nestas imaxes do ano pasado o traballo rematado, un traballo colectivo distribuído en ata 5 centros diferentes e tamén no campo. Durante 20 días estamos picando el verde para lo que es la parte de abajo de la alfombra y a partir de una semana antes lo que hacemos es teñir todo lo que es el serrín y los chicos, por ejemplo, que están ahora sirviendo el café.
y sirviendo el café para perfilar los dibujos. Cada alfombra tiene su temática y no se descubre hasta el día de la alfombra. Hasta terminar de pintar los dibujos del medio y el sábado poner todo esto en la calle y empezar a trabajar de noche. No hay descanso. Ahora terminamos el verde y ya tenemos que dedicarnos a hoy solo al pampillo. La hortensia y el pampillo hay que cogerlo. No hay manos que lleguen y ahora la gente es muy mayor. No es solo cortarlo, es que hay que prepararlo. Entonces hay que plancharlo, le llamamos plancharlo. É que mira, a alfombra che vou decir, é un vicio. Empeza unha e xa non se vai. A min, que queres que che diga? Deixo que sea por vir a alfombra. Cando vou a mirar a última hora, bueno, para min é unha emoción. A emoción que fai xa os últimos kilómetros en coche para converter Ares nunha vila chea de cor. Despois de case ano e medio pechado, volve a abrir as portas o Xardín do Posío de Ourense. Zonas máis amplas para xogos infantís, novos deseños e máis espazo para a cafetería. As obras tiveron polémica pola corta de árbores de gran tamaño. O resultado final gusta en xeral, pero con matices. Como a ser dunha atracción turística se tratara, os ourensáns encheron o Xardín do Posío no día da súa reapertura. Había gana de ver como quedara logo de 16 meses pechado. Os nenos e os maiores os que máis disfrutaron coas novidades. Pues é moi chuli. Moi boa pinta, a verdade, quedou bastante bonito. Habrá que probar ben os columpios. Eso estaba destrozado, los columpios se hundían las maderas, estaban rotos, los árboles estaban las cortezas que podridas y esto ahora está maravilloso. Vamos de entrar, acabamos de llegar, de feito vimos a verlo. Lo han hecho perfecto, la verdad que los niños están contentos. Me quedou mellor que estaba, entonces, mellorando un pouquinho sempre a cousa boa. Un 10. Sí, un 10, de verdad. Case 3 millóns de euros investiu o Concello no proxecto de reforma, que incluiu o saneamento do muro, a instalación de novas ramplas e xardineiras, con 600 novas plantas, a limpeza da escalinata ou o repintado das pérgolas e da pasareira, na que xa non está o vello pavo real porque morreu. Mudouse o cemento polo xabre no gran paseo central, un cambio que suscita algunha crítica. E esta arena, se botara máis cemento, menos arena non se caía tanto. Non me gusta a terra. Gústame máis que fora como estaba. Acabamos de entrar por aí, estábamos deseando que lo abrieran, porque foi moito tempo. Polémica foi tamén a corta ao inicio das obras de varias árbores de certa idade e tamaño considerable, o que provocou a mobilización dos veciños, que vían como o xardín botánico do século XIX perdía parte da súa esencia. Árboles sans, árboles que tiñan algúns máis de 20 anos, 30 metros de altura, que aportaban moito ao CO2 desta cidade, aportaban moita sombra e aportaban un verde que hoxe os árboles novos que se han plantado van a tardar moitos anos. E eso aí, onde están os bancos, agora veño o verano. Dai o sol de todo o día. Nótase, pero xa os habían cortado antes e non nos repuxeron. Entonces, claro, agora notase a diferencia. O local da cafetería foi remozado case por completo e conta agora con máis espazo. O Concello prevé adxudicar a concesión en 3 meses. Mentres, os usuarios do Posío poden disfrutar xa do seu emblemático xardín. Petunias, xeranios ou azaleas son só unha pequena escolma das plantas de temporada que estes meses alegran os nosos xardíns e terrazas. Plantas que co seu colorido anuncian unha primavera florida e un verán alegre que está a piques de chegar. Un estourido de cor para os días con máis luz do ano. Estourido de cor pros xardíns, as terrazas e os balcóns, e a imaxe que nos acompaña xa é que o vai facer polo menos mentres duren as temperaturas máis suaves de primavera e verán e os días con máis horas de luz. Xa están aquí as plantas de temporada. Chega o momento do verano, primavera-verano, enchela a casa de color. As plantas de temporada en sí xa o nombre o di, vale, son para esta época e despois hai que volver outra vez para o ano que ven, o que nesta temporada volvelas a poñer. Chegan co seu colorido que inclúe unha ampla gama que vai desde os tonos alaranxados ata os vermellos ou amarelos. Petunias, xeranios, azaleas ou alegrías son as que triunfan cada ano por esta época.
Para darlle un toque de color, póñense normalmente as de temporada, que dan un pouquiño de, bueno, xa vedes, para dar vida ao xardín con coloridos, diferentes coloridos, hai tonos anaranxados, tonos blancos, amarillos. Gústanos innovar últimamente porque sempre é geranio e surfinia, pero, bueno, o ideal é sempre cambiar un pouco, digamos, non sempre o mismo. Cada quen ten máis ou menos unha idea predeterminada do que quere para alegrar o seu espazo ao aire libre, pero en ocasións tamén buscan un consello profesional. Solemos aconsellar, evidentemente, onde lle podemos poñer un pouco máis de color, de menos, e sobre todo, bueno, pues, dependendo tamén da personalidade da xente, sabes? Porque cada un ten a súa forma. Hai nos que queren moito colorido e hai nos que queren algo minimalista. Hai xente que xa ven a tiro fixo, que xa sabe que planta quere levar, e outros que non, que preguntan, pois temos esta zona, que tal, e bueno, ti aconsellaslle e recomendaslle o que mellor lle vai pa esa zona. Plantas de moito colorido, pero que tamén requiren dun cuidado diario. Punto principal que non tendemos a abonar, eso é o primordial para calquer planta. Hai que regar, sobre todo polas mañás, hai que tela regada e despois hasta o día seguinte, pues, suelen aguantar. Así que estes días, e ata que remate a temporada, estas plantas de tanto colorido van a estar presentes en moitos fogares, porque unha casa con plantas é outra casa. Marchamos, rematamos semana, quedan xa con Marta de Arriba o Telexornal, grazas pola compañía, que pasen unha moi feliz fin de semana.